que é Wadi, árabe, Anas, río. Pois Badana é exactamente o mesmo. Bad, ou Ba, é río, e Anas é río, río, dúas veces. Entón, cando falamos aquí de río, Ba, estamos falando dúas veces a mesma, ou ao mesmo significado. Río, río. Por que se repite? Pois porque se perde a noción, ou a designación, o concepto desa palabra. Simplemente o que se fai é transmitirse de xeracións en xeracións, e ao final acaba perdendo o sentido. E as novas palabras que chegan despois designan ou volven a redesignar, e especifican o que é río, va. Exactamente. River río, algo, exactamente. Non? Entón, pois, eres aí a primeira paraxe, o primeiro hidrónimo importante nesta andaina. A segunda é o lugar dos cocidos, que, pensades vos, bueno, por etimoloxía popular, o primeiro que se vos acorde é o de cocer algo, non? É a primeira interpretación, e mesmo a interpretación que lle pode dar a xente máis inmediata, que non ten noción de a que se refería, ou a que se podía ter referido. Incluso para os que estudan a toponimia é moi complicado chegar a determinar cal pode ser a orixe desa palabra. A palabra cocidos, pois inicialmente, polo seu plural, pode ter dúas designacións próximas. Primeiro, non pode ser, bueno, ese tal cocidos seguramente que proceda dun tal cosidos. Esta zona, pois, a principios do século XX, ainda falaba polo S. Entón, podese tratar dunha hipercorrección como resina, recina. Entón, a designación aparece a palabra cosido como apelido. E ese apelido, pois, tamén pode proceder perfectamente dun sitio de orixe. En todo caso, pode ver dado por un posesor ou por un xente que vivía nesa zona, ou a que vexo máis plausible é que proceda de montes cosidos, que é montes mestos, de coser, de facer mestura. Entón, moi xuntos. De feito, aínda que vexades ese terreo aí de 27.000 metros cadrados, os veciños da zona saben que aí había moitos montes estreitos, moi xuntos todos. Entón pode ser unha hipótese que nestes podemos máis ou menos que lanzar, pero que non podemos asegurar pola complicación que vos acabo de explicar. Temos que explicar moito máis do que é evidente. Ben, despois o seguinte lugar chamanlle o plantío. Nesa costa que subimos para arriba, aí, aínda que se meteu a autopista polo medio, o nome é bastante transparente, non? Procede do latín, claramente, igual que a cocidos, é unha palabra latina, ou cosidos. E nesa subida atopamos un lugar onde se desenvolveron unha serie de actividades relacionadas coa planta, normalmente dunha zona forestal, máis probable. Entón, plantar e planta, a palabra planta, non ten, creo que ninguna, vamos a decir, ninguna, concretamente, oscuridade, é dicir, é algo, que coñecemos todos e que podemos designar directamente, que temos o concepto. Eu creo que esa, non vou explicar así moito máis. A continuación, despois do que o plantío, ven completamente a zona dos chaos, que, cando subimos para arriba, designa esas casiñas que vistes ali á esquerda, que deixamos á esquerda, bueno, pois ese é o lugar dos chaos, e todo isto son os chaos. Como podedes ver, se mirades todo alrededor, é unha zona plana. Chaos, procede de planum, latino, e non ten tampouco maior explicación. Onde está describindo a orografía, como é o terreno. É bastante sinxelo. Despois, deixamos iso sí para a zona de abaixo,
xusto desas casas de aí, que tamén é outra, pasamos pola esquina, porque baixa un camiño para eles, ali, os anidos, que son, pois, dúas interpretacións tamén posibles, porque anido tamén é apelido galego. Entón podes designar, en este concello é moi común, o lugar onde vivían persoas que se apelidaban anido. Cando o nome da persoa, o apelido da persoa, nese caso, pasa a trasladase o nome do topónimo. De feito, en Cabanas, pois temos moitos exemplos dese tipo de topónimo, pode ser un máis, porque, sin máis lonxe, Santa Cruz do Salto, temos o lugar dos Martices, que é, precisamente, o lugar onde vivían os que se apelidaban Martís, que é o castelanizado actualmente Martínez. Os Bouces, o lugar onde vivían os que se apelidaban Bouza. Ou os Paces, o lugar onde vivían os que se apelidaban Paz, ou fillos de pai. E así sucesivamente. Tamén, no meu apelido tamén ten un topónimo aquí nesta zona que lle chamamos Sardiñas. Entonces era un sitio onde o apelido pasaba a designar o lugar. Entón, os anidos ten esa posibilidade de interpretación, pero tamén se lle chama a unha planta. É unha planta que non atopamos nesta zona, e, polo tanto, por iso digo que é máis plausible a opción do apelido. Pero que sí que pode haber, ainda que non se vexa, porque é unha planta que vedes, non sei como explicárvolo, que é moi parecida ao fiuncho, é que abre como o fiuncho. Non é como iso, é máis pechada, e ten esa característica, é moi fina, como fiuncho, e despois abre, ten unha serie de flores a andar. Tamén iso se chama anido. E o anido é onde abunda esa planta, vale? Ou directamente a planta, que é o aneto, técnicamente, vale? E aí tamén se cruzan varias cuestións, pero, bueno, non vou entrar porque senón eternizo con estas explicacións, porque tamén hai máis. Terceiro punto que nos atopamos, San Lourenzo. Ainda que antes falei dos chaos, os chaos seguramente que sería a designación de toda esta zona, pero a importancia da construcción da igrexa sustituiu a gran maioría dos nomes dos montes cercanos, dos que están de arredor daqui. Entón, a inmensa maioría son denominados San Lourenzo ou San Lorenzo, da variante local, e, bueno, temos unha gran roda prácticamente chegando a Prismos, que se segue a chamar todo San Lourenzo pola importancia da ermida que aquí se construiu. Entón, aquí barréronse moitísimos nomes de lugar menor que podían incluso indicarnos calquera outro tipo de accidente que houvese aquí. Pero que sí que nos atopamos, un pouco máis aí por adiante, xa un pouco máis distanciados deste núcleo que debía de ter a súa importancia, e moita importancia, polas características que ben vedes aquí, que a día de hoxe, sen haber ningún tipo de construcción, ainda continúan a traer elementos relacionados co culto cristián, ou pagán, ou asimilado a outros cultos de outros marcos que hai na zona, que non todos son igual. Bueno, pois a palabra o marco, que é onde estamos, o marco de San Lorenzo, é unha palabra tamén transparente, sabedes perfectamente o que é, procede, bueno, é xermánica, semántica, procede de marcan, que é división. E aí, pois, a explicación que deron antes de que dividía varias parroquias. Esa é a clave fundamental. Non é o mesmo, claro, non é o mesmo esa denominación de marco que a de chanta, porque a denominación de chanta está directamente relacionada cos dolmens. E aí hai un matiz. É dicir, o mellor, pois, pode haber, aquí na zona concretamente, cando se designa a palabra chanta, refírese ás pedras fitas, as pedras que están achantadas e que son visibles e que non son divisorias. Poden estar ao mellor incluso nun peche, nestes peches que vedes por aquí, podense chegar a topar chantas de dolmens, porque os veciños evidentemente recollían todo o que tiñan ao seu alrededor e chegaban a trasladar ás covas que estaban delimitaban os terrenos.